Bueno, eu primeiramente levántome, dúchome, desayuno. Si teño que vir a mariscar, veño a mariscar. E fago a comida, ou se non a deixo xa a medio facer, según o horario que teña. E despois pola tarde aínda me dedico algo ao campo para traballar, para plantar para min. E bueno, é o meu día a día. Bueno, ben, ben. O GAC é un órgano supramunicipal que se crea ao amparo do Fondo Europeo da Pesca a través da financiación do Eixe 4. Sobre todo teñen funcións de, primeiro, divulgar o que é o Fondo Europeo de Pesca e para que sirve, e tamén está para dinamizar o que son os pueblos costeiros que dependen directamente da pesca e que hai que diversificar, que hai que divulgalos. Nós en concreto somos o GAC número 7, o GAC de Ría de Vigo a Guarda, que está formado por 10 concellos. Representamos a cada asociación sin ánimo de lucro, a cada pueblo, e se poden traer proxectos interesantes desde o punto de vista ambiental, desde o punto de vista cultural, pesqueiro, productivo. Un deles é a igualdad home-muller, que é moi importante, e buscar proxectos nos que as mulleres podan intervir directamente. Pois buscamos mellorar as condicións destes grupos de mulleres que non sempre foron valoradas, non sempre foron remuneradas adecuadamente. A igualdade é moi importante dentro do GAC. Surgiu así, eu empecé a quitar títulos, estaba traballando no outro lado, entonces despois de quitar os títulos, meu irmán comprou un barco e facía falta unha persona. Entonces ofrecínme eu, gustoume, servía pa isto, e adiante. A min personalmente gústame moitísimo o pulpo, o que pasa que é moito máis duro, é máis traballado, é moito esforzo físico. Cada nasa que subimos a bordo, sin nada, pesa 5,5 kilos. Ahora bota co cabo, cando che ven chea de estrella, cando ven chea de patelo. Entonces é unha continua, é subir a bordo e volver a tirar, subir a bordo e volver a tirar. E hai días que se traballa moito pa poder levar un sueldo a casa, e hai días que non chegas co sueldo a casa, que incluso chegas con pérdidas. A nosa labor, pois, cando temos o mexillón xa no barco, na cubierta, ben xa na tolva ou na cubierta, pois manipulalo, movelo, axudarlle a envasalo, atar os sacos, ese é o labor, basicamente. Fixen delineación en Vigo e despois me embarquei na aventura de arquitectura técnica, son aparellador, e bueno, exercín durante 2 anos, e bueno, despois as circunstancias, o estrés, non estaba así, non moi a gusto, sí que estaba a gusto no traballo, pero realmente non tiña moita vida persoal entonces pois se plantexou esta posibilidade e aquí estamos. Bueno, lle axudo ao meu marido realmente. Exactamente. Bueno, a mí o meu oficio a min gústame. Consiste en ir á playa, coller ameixa, berberecho, japónico, o que tope. Bueno, por necesidade, máis nada, animada por miña nai, máis por miña sogra. E despois, cando se me terminou o paro, pois tamén quería ter uns cartos meus. Non quería depender do meu home para todo, non? A miña nai xa é redeira, incluso a miña nai era das que aprendía a traballar. Na nosa casa, miñas primas todas a aprender a traballar a casa de Tinita. E na casa de Tinita aprendías a traballar. Entón, claro, as redes do meu pai, Logo, aparte das de redes do meu pai, traballábamos pa outros barcos, facíamos outras redes, pero desde moi pequeniña. Pois empecé a raíz de que os nenos xa eran maiores e que, bueno, que se necesitaba un sueldo máis na casa e me gustou sempre o tema do mar. Sempre foi algo que a min o mar sempre me gusta. Solo velo xa me gusta, é algo así que levas dentro, non? Que sale de ti, nada máis. Sí, ten os seus riesgos, claro. Unha caída, xa solo unha caída xa ves o que hai. Pero bueno, hai que asumilos. Como noutros oficios calquera, vamos, penso eu. Entonces isto sí me gusta porque hoxe vas pa un lado, mañán vas para outro, é outra vida, no? Outro sistema de traballar. Non é aquilo de estar sempre do mismo traballo, isto é diferente. A extracción da anémona pois é moi parecido ao do ourizo. Vamos con buceando, eu estou arriba, levando a embarcación, a miña parella vai abaixo con unha mangueira, cun compresor. E o que fai é vai quitándola unha por unha, porque as anémonas están pegadas na pedra. O problema da anémona é que aínda non temos un mercado moi establecido, entonces non temos comprador para todos os días. Entonces o que se fai é ir única e exclusivamente o día que hai comprador, porque é un recurso experimental, non é algo que xa está ubicado en permis e todo, é algo experimental. De hecho, ven á universidade a facer unos estudios e unhas historias. O ourizo está en declive total, hai moi pouco, entendes? E non queríamos que nos pasara o mismo coa anémona. Queríamos que se fixera un estudio pa saber o que se podía quitar e o que non se podía quitar. Non queremos chegar alí e quitar todo e que pan para hoxe, fame para mañán, que non pode ser, vamos, entendes? Nosotros queríamos saber como se reproduce a anémona, porque iso é moi importante, canto tarda en ser adulto. O ourizo, por exemplo, tarda 5 anos en ser adulto, En poder reproducirse. Si un animal o colles antes de que se poida reproducir, non fas nada, acabas coa especie. E nós queríamos saber iso. Pois a ver, bueno, eu empecé pa irme ganando a vida, algo. Tiña os nenos pequenos, era un complemento pa axuda, po sueldo do meu home. Logo quitei o perme deste marisqueo. E despois intentamos regulalo un pouco, mediante a cofradía, falamos con eles e intentamos regulalo un pouco, porque antes non había plan de poliquetos ni nada. E intentamos facer o plan pa estar un poquiño máis legales, e pa que todo fora mellor un pouco. Eu veño pa playa, traio o meu caldeiriño, collo agua que estea ben limpia, ben salada, con unha botella con sal, e lle vou botando nos buraquiños, e o vou collendo se me sale, se non me sale, non, <laughs> efectivamente que sí. E nada máis, despois, pois, hai que telo sempre limpiño, con agua moi fresca, non pode ter cachos que suele romperse, hai que procurar quitarllos e terlle agua sempre limpia, porque senón morre logo. É moi delicado, non aguanta moito. E, bueno, eu ahora a esta clase de bicho tubo, pois levamos sobre 5 anos así, que empezamos, e vamos bastante ben. Estamos metendo no mercado, pouco a pouco, e bueno, pois, o que pasa é que hai moita competencia. Hai moito furtivismo, e claro, eles nos quitan un pouco os clientes. Ya me lo imaginaba que tiene que ver con la ordenación pesquera y no con... Bueno, pois é unha vida <laughs> bastante estresante, pero bueno, como cualquier directivo de outro sector, ¿no? Porque este tema de que de repente te salga unha reunión en cualquier parte do mundo que te teñas que marchar, pois ao principio os meus pais se preocupaban moito por este tema que fora ao estranxeiro, ou un viaxe, por exemplo, a Turquía ou a países que ao mellor non son de todo seguros, pero xa te acabas, xa se acaba o propio entorno familiar acostumbrando a que esta é a túa vida. Despois, a veces é complicado explicar que son 24 horas, que un barco non ten horario no mar, entonces os que temos que resolver se ten un problema tampouco podemos ter horario. Eso eu o teño moi claro e desde logo a miña familia ten que telo tamén. Tes que decidir entre é unha decisión moi complicada entre estar ao lado dunha filla que é pequena e que te necesitaría máis na casa ou a miña carreira profesional, e buscar ese equilibrio foi moi complicado. Eu tuve o meu pai que foi mariñeiro toda a vida á altura, botaba 4 meses alá. Cando chegaba e empezabas a collerlle o gustillo, a confianza de realmente a ser pai, tiña que volver a marchar. Entonces iso é o que non quería eu para meus fillos. Estou orgullosa de poder traballar nisto por iso, porque teño tempo para dedicarme a eles. Pois aquí nós podemos decidir, pois decidides, a veces para min a prioridade é a familia. Entonces, iso é algo que non cho dá ningún traballo, e por iso tamén me gusta. Non, nós temos moita liberdade de horarios. Sí que sabemos que empezamos ás 7, pero bueno, comenzamos ás 7 porque consideramos oportuno, porque valoramos o poder comer en casa a unha hora prudente e chegar a casa e encontrar a nena comendo ou recén comida e que aínda te poida acompañar, no? Mentras ti estás comendo, cousa que se eu traballara hasta as 3 ou as 4 da tarde, miña filla nunca podría comer comigo. Bueno, non sei, o noso non traballar pola tarde, eso tamén che dá moita liberdade e podes asumir a túa responsabilidade e as súas funcións como nai, no? Pero se non si traballas todo o día sí que non podes. No caso de que tuvera fillos, o horario que teño é moi bo. Sea dunha forma ou de outra. O sea, sería bo porque al estar unha semana de mañáns, unha semana de tardes, entendes? Sempre tes tempo para eles, de algunha maneira. Ao final tes que deixalos por algún lado, pero bueno, sempre compatibilizarías moito o que é unha cousa coa outra. Que igual que ao mellor un día fago 6 horas, ao mellor o día seguinte fago 9. Entón, non teño problema, sabes? Nese aspecto hai bastante flexibilidade en canto ao horario. Entón, sempre tes maneira de compaxinar tanto vida familiar como o teu traballo. Empecé yendo a la playa, pues un poco en las mareas buenas, y lo que cogía se lo regalaba a mis amigos, porque en ese momento no te obligaban a vender ni a pasar por lonja. Entonces, ahí un poco cogí el oficio y, bueno, me empezó a gustar. Entonces, cuando obligaron, hay que ponerse seguridad social, y yo dije, madre mía, pues pongámonos a ello, porque también me gustaría cobrar pues una pensión. Entonces dije, no, en serio, hay que ir todos los días, hay que hacerse buena mariscadora. Sí, fue un paso que yo lo di consciente pensando en mi jubilación, más que en otra cosa. Quisiste, porque cuando eres joven te puedes arreglar con cualquier trabajo, pero no cualquier trabajo conlleva una jubilación. Y esta sí la pusieron, cosa que realmente a mí me encantó. Pois ao principio non nos gustaba, porque era algo que che iban a descontar e tal, pero bueno, sí, foi unha pena non haberse apuntado xa antes, que tes as dous... Sí, moi diferente. Pasa que claro, nun principio pois e o colles así, que non vas a dar ganado pa pagalo, que sei eu. Pero sí, é unha cousa boa.